O Día Internacional de Eliminación da Violencia contra a Muller conmemorase o 25 de novembro en honor ás irmás Mirabal, 3 activistas dominicanas que foron asasinadas en 1960 por orde do director Rafael Trujillo. Este día foi declarado oficialmente pola ONU en 1999 para recordar a súa loita contra a tiranía e a violencia. Patria, Minerva e María Teresa Mirabal, tamén coñecidas como as Bolboretas, participaron na resistencia contra a ditadura, converténdose en símbolos de loita feminista. Aínda décadas despois da súa morte, a súa memoria segue vixente, destacando a violencia contra as mulleres como un problema global. Datos da ONU e outras organizacións internacionais revelan cifras alarmantes sobre as mulleres víctimas de feminicidios, trata, mutilación xenital e desigualdade salarial. O 25N é unha data para concienciar sobre estas injustizas e promover accións individuais e colectivas que, como voo dunha bolboreta, poden xerar un impacto global na loita pola igualdade. Desde o IES Leiras Pulpeiro queremos sumarnos ao movemento pola eliminación da violencia machista en todas as súas formas con este mural colectivo, onde cada bolboreta representa o compromiso individual de preto de 400 alumnos e alumnas pola igualdade, co fin de que o bater das ás da nosa bolboreta chegue a calquer recanto do mundo.